eu creo que, aportaron temas que non se están debatindo, que pensamos, cando falamos de organizalas, que era fundamental introducilas no debate, e eu creo que agora quédanos un grande reto, que é difundir e promover encontros donde podamos debatir todo este tipo de temas que foron salindo aquí. Son conclusións e recollen un pouco as aportacións das distintas persoas que participaron nas xornadas. Eso non quere dicir que sexan asumidas polo colectivo, porque son ideas para debatir. Digo, na súa globalidade, pode haber temas que podemos estar de acordo todo o mundo e haberá outros que logo dun debate pois estaremos de acordo ou non, pero que de partida son puntos importantes e que eu creo que hai moitísimas coincidencias tamén, non? Bueno, vamos pasar a lelas as propostas para, para debate. 4 décadas de hexemonía neoliberal impuxeron a falsa evidencia de que só existe unha política económica posível baseada na propiedade privada dos medios de produción e na desregulación da economía, incluindo a liberalización dos mercados de capitais e de traballo, e eu engadiría tamén a liberalización das producións. O resultado é a intensificación da explotación, a deslocalización da produción, o aumento da desigualdade económica, discriminación económica das mulleres que deben soportar a triple carga de traballo de mercado, doméstico e de coidados. A crisis ecolóxica que pon en perigo os equilibrios naturais imprescindíveis para a supervivencia dunha sociedade civilizada. Nestas xornadas analizamos as posibilidades que abriría a propiedade colectiva, pública, común dalgúns dos principais sectores económicos, as finanzas, a terra e a produción de alimentos, a produción e distribución de enerxía, o traballo doméstico, reprodutivo e de coidados e a información e os datos. Ademais, reflexionamos sobre as posibilidades que as tecnoloxías da información e a comunicación ofrecen para a sustitución da coordinación económica a través do mercado pola planificación socialista. Estas breves conclusións queren ser apenas punto de partida para un debate urxente, necesario e imprescindible, diría eu. É posíbel a transición ao sistema descentralizado baseado en enerxías renováveis? Unha esmagadora maioría dos estudos científicos demostran que os picos de petróleo, gas e carbón están próximos. O petróleo convencional, barato e de doada extracción acadou un máximo de produción no ano 2006 e os non convencionais apenas están a conseguir aumentar lixeiramente a produción. Prevense picos do gas natural e carbón cara aos anos 2030, 2035 e 2050 e do uranio... Tens que falar máis despacio, que senón te dá... Non dá traducido. E do uranio cara ao mesmo ano 2050. O devalo da calidade enerxética maniféstase na redución da taxa de retorno enerxético, o cociente entre a enerxía obtida e a empregada na extracción. A tecnoloxía por si soa non nos proporciona alternativas suficientes. Os biocombustibles teñen rendementos escasos e necesitan enormes extensións de terra. Os combustibles líquidos extraídos do gas natural, carbón e subprodutos do refinado do petróleo dispararían as emisións de CO2 con resultados catastróficos. As enerxías renováveis son os candidatos máis serios para substituíren aos fósiles, porén, son intermitentes e, a maior parte, proporcionan enerxía en forma de calor e electricidade, mais non de combustível. Ademais, necesitan grandes extensións de terreo. Por iso, a transición enerxética e ecolóxica exixirá adoptar medidas como o fomento do aforro, o transporte público, a agroecoloxía, a relocalización, o deseño de vivendas pasivas, etc. Necesitaremos modificar o noso xeito de vivir. Debemos desenvolver tecnoloxías sustentáveis que respeten 3 normas básicas: uso de enerxías renováveis, peche dos ciclos de materiais e acomodo aos ritmos do planeta. Por outra parte, a crise enerxética fai parte dunha crise máis ampla: mudanza climática, perda de biodiversidade, solo fértil,
pescarías e bosques e incremento exponencial da desigualdade. Necesitamos corrixir a insustentabilidade estrutural da sociedade actual. A mudanza tecnolóxica debe ir acompañada dunha mudanza social para construirmos unha economía que cubra as necesidades básicas das persoas sen pôr en perigo os equilibrios naturais que permiten sustentar a sociedade civilizada. Para iso, será necesario reducir drásticamente a desigualdade e a explotación. Propiedade da terra e soberanía alimentaria. Eu creo que un pouco ceñido ao caso galego. A primeira vista, a propiedade da terra semella moi repartida na Galicia, alrededor de 1,6 millóns de propietarios. Pero hai que ter en conta que este reparto non é igualitario. Se temos en conta a superficie de cada explotación e, ademais, que hai movimentos de acaparamento de terras puntuais pero importantes no sector da minería e nas plantacións forestais. En Galiza non se dá unha concentración de propiedade legal das terras de grande importancia, pero dáse dous fenómenos moi preocupantes. Un acaparamento das producións por parte dun reducido número de empresas e unha concentración de usos da terra. A produción de entre o 11 e o 15% da superficie agraria e forestal está acaparado por só 4 empresas. O 93% de toda a superficie agraria e forestal do país está ocupada polos cultivos forestais arborizados e os destinados á alimentación animal, é dicir, por monocultivos exportadores. E isto ten que ver coa soberanía alimentaria definida pola vía campesiña como dereito dos povos, dos seus países ou unión de estados a definir a súa política agraria e alimentaria sin dumping frente a países terceiros. En Galicia existen cultivos ou grupos de cultivos que na actualidade ocupan máis superficie da que sería precisa para cubrir as necesidades do país. Os cultivos forraxeiros e as zonas de pasto ocupan ao redor de 600.000 hectáreas máis do que se necesita. Pero outros ocupan menos superficie que a necesaria. Os cereais precisaríamos 20.000 hectáreas máis. Despois de anos especializándonos no monocultivo do leite e do eucalipto, a realidade é que a agricultura comercial non é capaz de cubrir as necesidades da alimentación da población galega. A nosa situación en relación á soberanía alimentaria sería catastrófica a non ser pola pequena agricultura familiar. É fundamental o papel dunha produción invisible para unha grande parte da sociedade, a produción das hortas familiares e de autoconsumo, que xunto coas explotacións de menos de 10 hectáreas obteñen o 63% dos alimentos para o consumo humano directo, ocupando só o 29% da superficie agraria útil. Consideramos imprescindible un debate sobre acaparamento das terras ou concentración de usos, soberanía alimentaria e comercio de proximidade. Ao longo do proceso de globalización, que xa dura 40 anos, é a fase máis recente do sistema capitalista que afronta unha crise sistémica de grandes proporcións. Os elementos fundamentais do proceso de globalización son a liberdade de movementos de capitais, a desregulación das actividades financeiras e a expansión dos paraísos fiscais. Como sabedes, en toda esta legislatura, no Parlamento Europeo abordáronse moitos escándalos e fixéronse comisións sobre os papeles de Panamá, os papeles do paraíso, abordouse moito tamén o tema de evasión e de elusión fiscal, pero, bueno, ao final, moitos debates, pero conclusións e medidas concretas da Unión Europea saen moi poucas. 10 anos despois do inicio da crise financiera global, a arquitectura financiera causante da crise reforzouse. O sistema financiero é cada vez máis poderoso. As entidades demasiado grandes para caer e as grandes transnacionais son o verdadeiro poder que domina as finanzas da economía mundial. A UE impulsou a hexemonía das finanzas privadas no continente europeo e impuxo a súa lógica excluinte sobre os estados periféricos, Grecia, Portugal, Estado español e Irlanda. Propomos a creación dunhas finanzas ao servicio da cidadanía que deberían basearse en 5 principios. Tirar as finanzas públicas dos mercados financeiros. O Banco Central Europeo deberá estar controlado democráticamente e financiación pública dos Estados.
Escapar da trampa da débeda, auditorías cidadás sobre a débeda que conduzan a quitas e a reestruturacións. Dotar as finanzas públicas dunha base sostível, profunda reforma fiscal que incremente os impostos sobre a riqueza e beneficios empresariais. Desarmar os mercados financeiros, prohibición dos mecanismos especulativos dañinos e creación dun imposto ás transnacionais financeiras. E 5. Financiación pública e democrática da economía, recuperación e consolidación dunha banca pública baixo control democrático que asegure a financiación das necesidades sociais e económicas e que financie a transición socioecolóxica. Esta transición debe ser esta transición de ser nun só país exixiría o establecemento dun control estrito e rigoroso do movimento de capitais para o protexer dos ataques especulativos e a fuga de capitais. A economía feminista, conceptos e debates. Para a economía feminista, o obxectivo é a sustentabilidade da vida e a reproducción social, en antítese co obxectivo da acumulación e lucros sen fin que asume a economía convencional. A economía dos cuidados desenvólvese en dous ámbitos. Nos fogares, mediante traballo maioritariamente femenino non recoñecido, ou mediante traballo de mercado pagado fora dos fogares en institucións públicas ou privadas. O traballo de cuidados, pagado con menores salarios e realizado en peores condicións laborais, creou unha débeda social de cuidados coas mulleres. Cada día realízanse no mundo 16.400 millóns de horas de traballos non remunerados, o que equivale a 2.000 millóns de postos de traballo de 8 horas. As mulleres encárganse de 3/4 partes deste traballo. As políticas neoliberais realizan unha dupla privatización, do Estado aos fogares e do Estado ao mercado. Esta privatización justifícase cunha retórica da que responsabilidade, máis sobrecarga de traballo adicional ás mulleres e precariza o seu traballo. Ao tempo, ábrese un espazo de valoración para os grandes capitais. A necesidade dos cuidados crea unha cadea global dos cuidados. No norte, a ausencia dos homes do fogar e o traballo remunerado das mulleres provoca unha crise de cuidados. A solución está nas necesidades das mulleres do sur, que buscan novas oportunidades migrando ao norte para cuidar especialmente nos fogares. A socialización do traballo de cuidados mediante o gasto público libera as mulleres de parte desa carga ao tempo que facilita a súa participación no traballo remunerado. En Suecia, gástase en políticas de cuidados case o 9% do PIB e a taxa de actividade das mulleres que teñen responsabilidade de cuidados é do 80%. No Estado español, o gasto non chega ao 4% do PIB e a taxa de actividade do mesmo colectivo está por debaixo do 65%. Propomos aumentar o gasto público para universalizar as escolas infantís de 0 a 3 anos, a atención ás persoas dependentes e financiar permisos de paternidade e maternidade de igual e máis prolongada duración. A discriminación económica das mulleres significa tamén menor participación no mercado de traballo, segregación ocupacional, concentración das mulleres en sectores relacionados cos cuidados e infrarrepresentación nos postos de responsabilidade, maior precariedade, máis desemprego, traballo a tempo parcial, informal e temporal, salarios inferiores. Exiximos políticas públicas integrais para reducir primeiro e eliminar despois esta discriminación económica. Vou ler a quinta conclusión, que sobre os nosos datos son propiedade común. 5 grandes empresas capitalistas estadounidenses dominan a economía da información e a comunicación. A súa hexemonía permítelles, primeiro, obteren enormes beneficios que reparten en forma de dividendos ou que utilizan para, segundo, financiaren investimentos en sectores como saúde, tecnoloxía espacial, produción e distribución de contidos audiovisuais,
desenvolvemento do carro autónomo e outros. Terceiro, espiaren e apropiárense de todos os datos xerados por miles de millóns de usuarios e usuarias en todos os continentes, dos que 500 millóns na Unión Europea de 28 países. Cuarto, utilizaren a información e os datos acumulados para perfeccionaren os seus sistemas de inteligencia artificial e os seus algoritmos. E quinto, para intensificaren a explotación dos traballadores que empregan mediante a prolongación do tempo de traballo e a reducción de salarios. A Unión Europea renunciou a desenvolver un ecosistema propio de empresas da información e a comunicación, sendo hoxe unha colonia digital dependente de Silicon Valley e Estados Unidos. Propomos recuperar a soberanía da cidadanía europea sobre a información e os datos que xera. E para iso propomos, primeiro, a creación de empresas públicas europeas en todos os sectores da economía da información e os datos. Segundo, que os datos xerados en Europa se almacenen en servidores en territorio europeo baixo custodia pública. Terceiro, a sustitución dos algoritmos opacos das grandes corporacións por algoritmos abertos que permitan á cidadanía comprender como e que deciden os programas informáticos e o control democrático do falso automatismo das decisións. Cuarto, a aprobación dunha legislación que protexa o dereito á privacidade e á intimidade tanto fronte ás empresas como a espionaxe dos estados. Quinto, o encriptado das comunicacións. Sexto, o establecemento de mecanismos que faciliten o acceso das investigadoras e investigadores aos datos que precisen, salvagardando sempre o anonimato das usuarias e usuarios. E, por último, a posta a disposición de cada nivel das administracións públicas dos datos que necesiten, salvagardando os dereitos enunciados nas recomendacións anteriores. Leo a última. Romper co consenso, planificación económica para unha economía socialista. A crise ecolóxica e a mudanza climática implican grandes ameazas para a Europa comparáveis as que se produciron no remate da idade de xeo e que obrigaron ao abandono da caza e a recolección para sustituir pola agricultura na península da Anatolia. Estas transformacións radicais fan preciso afrontar 4 grandes desafíos en alimentación, enerxía, suba das temperaturas e aumento do nivel do mar. A reestructuración da sociedade e da economía fará necesarios grandes investimentos e movementos de poboación e transformacións masivas nas infraestructuras. Consideramos necesario estudar as posibilidades que unha economía socialista planificada podería ofrecer para facer menos difícil esta gran transformación. Paul Coxon e Alan Cottrell traballan desde hai décadas nun deseño que inclúe, primeiro, planificación cibernética, utilizando a programación lineal para optimizar o uso da forza de traballo, os obxectivos ambientais e coñecer en tempo real as necesidades esenciais das persoas consumidoras. Segundo, a sustitución do cálculo baseado en prezos monetarios por prezos calculados en horas de traballo. Terceiro, a sustitución do diñeiro por créditos laborais. Cada traballadora ou traballador recibiría créditos monetarios equivalentes ao número de horas traballadas, o que eliminaría as desigualdades de clase e xénero. As modernas técnicas de computación abren novas perspectivas para unha contabilidade en termos de bens materiais e horas de traballo. E esta é a conclusión final, propomos reabrir o debate social sobre sistemas económicos e sociais alternativos ao capitalista e sobre a transición a unha sociedade socialista, feminista e ecoloxista baseada na propiedade social e na democracia radical. E agora, pois, o reto que nos queda, como comentaba antes, de divulgar, de difundir e, sobre todo, de debatir,
porque eu creo que aquí queda moito material para debate e creo que temos que profundizar e plasmalo en alternativas que ilusionen e que desde a esquerda sexamos capaces de ilusionar para afrontar este momento tan difícil e con unha perspectiva de futuro tamén tan complicada se non somos capaces de darlle a volta a isto, non? E creo que isto todo está moi conectado con todo o que viñemos debatindo nestes 5 anos de legislatura do Parlamento Europeo e vemos tamén como están cambiando as perspectivas e como está cambiando as perspectivas e o modelo da propia Unión Europea, non? Porque pasamos, de alguna maneira, de ser a prioridade a paz para prepararnos para a guerra, a través da prioridade de seguridade e no mecanismo financiero plurianual, donde todo se está pensando cara a esta posible preparar a Unión Europea para a guerra, non? A min isto pareceme terrible e creo que temos que ser moi conscientes e prepararnos para salir con alternativas que ilusionen e, sobre todo, ter a capacidade de chegar ao número de persoas cada vez máis precarizadas e máis excluídas do debate social e tamén do debate da esquerda, porque, aínda que ao mellor haxa propostas, non temos a capacidade ou a intención de traballar realmente para chegar a toda a sociedade. E eu con isto deixaría aquí co gran reto que nos queda encima da mesa e, boa volta a casa e seguiremos.